Eu penso que calquera convocatoria dun premio para calquera xénero, para poesía, para narrativa, para novela, relato breve, teatro, ensaio, ilustración, etc., etc., é sempre un alento e un estímulo necesario para que as persoas que teñen esa, que sentimos esa necesidade de crear, de escribir, de reescribir, de contar, se cadra dunha maneira diferente ao que pode facer outra xente, vexamos posibilidade de darlle unha visibilidade real e pública a ese traballo. Calquera premio é fundamental, en este momento penso incluso que é algo irrenunciável e é indispensável para axudar a soster un sistema literario tan rico, tan fértil, tan diverso e tan potente como é o galego. No caso dos premios xerais, evidentemente se conxugan moitos factores. Son premios nos que este ano se celebra xa a súa 30ª edición, polo tanto, quere decir que é un premio cunha solvencia, cunha historia totalmente incontestável, e que, desde logo, non deixa de ser un aliciente moi grande para calquera creador ou creadora. Sen dúbida, soster un premio desta calidade que nos ten outorgado aos lectores e as lectoras obras que xa son fundamentais alicerces da literatura galega das tres últimas décadas, somos conscientes de que un traballo inxente, un esforzo e un compromiso que di moito do grupo de persoas que traballan alrededor desta convocatoria e a que, por suposto, diriximos o noso agradecemento e tamén transmitimos apoio e alento para continuar a vernos aquí, edición tras edición, ano tras ano, con calquera proposta de modificación, como hoxe nos anunciaba o seu director Manuel Bragado, de ampliación, de readaptación, porque os tempos mudan e, por lo tanto, tamén todo muda e as convocatorias dos premios seguramente pues, terán que mudar para se adaptaren aos tempos, mas desde logo todo apoio, todo ánimo para que ese futuro se siga construindo ano a ano en cada convocatoria dos xerais, como popularmente nos referimos a eles, ¿no? Eu estou convencida de que o sistema literario galego actual está moi por enriba do que é o plano institucional, tanto no esforzo que fai para continuar dando que falar e dando que escribir, nunca mellor dito, como a hora da calidade. O volume de obras que conseguen, despois de moitísimo esforzo, chegar a ser editadas, chegar ás nosas mans como lectores e lectoras, e a calidade, dentro, por suposto, dunha pluralidade, dunha diversidade que corresponde a calquera sistema literario normalizado, é realmente óptima. Dame moitísima mágoa pensar ou chegar a concluir que é un sistema literario non suficientemente valorado, mesmo propositadamente ignorado, dentro do ámbito máis institucional. Sería unha mágoa que isto se fose confirmando co transcurso do tempo, porque, sen dúbida, se estaría renunciando a un tecido creativo propio que recrea uns mundos propios que están dentro dese mundo moito máis extenso e global, no que, por suposto, que somos capaces de inserirnos sin ningún problema. E, como digo, sería tristísimo que o ámbito máis institucional, con todas as responsabilidades que ten de tipo político, non fose quen de velo, nin de valoralo, na súa medida, mesmo de vincularlo a unha potencia cultural que trascende o plano do cultural e que mesmo chega ao que é o ámbito socioeducativo e, por suposto, tamén económico. Sería unha mágoa que non se decatasen. E para iso eu sempre recomendo o mesmo que a calquera outra persoa: lean o que escriben os autores e as autoras galegas, e despois falamos do que temos entre mans.